grazas por acercarvos ata aquí. Benvidos á vosa casa. Os novos é o primeiro pleno que temos, polo tanto, durante 4 anos ímonos ver as caras. En principio, o último venres de cada mes, dunha maneira fixa, mas dunha maneira ocasional cando proceda e cando faga falta. En principio, o día de hoxe o que temos é 2 plenos. O primeiro é o do sorteo das mesas, que é agora ás 9:30, e logo temos o seguinte pleno ás 10:30, me parece. Ás 10:30. Por lo tanto, este, como sabedes, acabará pronto, porque agora cos medios informáticos antes duraba toda a mañá, e cos medios informáticos agora faise en 5 minutos. Por lo tanto, xa sabedes como vai os de vello, e despois deste pleno iremos tomar un café para empezar o segundo ás 10:30, se é posible en punto. Non estou facendo ninguna concesión, non estou dicindo nada. Vale. Sí. Para nada. É que está convocado para 10:30. E o secretario ten que tomar nota. E podemos poñer para 10, pero a mellor tamén as carajas a máquina ou calquer cousa e temos un problema. Pero tomamos un café que en 5 minutos xa pasa. Sí, pero por min non hai problema. Poderíamos adelantalo, César? Non se pode adelantar. Ben, pois entón seguimos así. Como vos digo, benvidos a todos, os novos especialmente, os de vellos xa nos conocemos, xa somos vellos compañeros de batalla, por lo tanto, nada que dicir, e os novos, pois, benvidos, e que sexa unha experiencia positiva para vos, que nun sentido ou noutro seguro que vai ser. Vai ser unha experiencia vital, importante, porque pasar por un concello, eu creo que estar nun ayuntamento calquera onde estás e onde vives, creo que sempre é unha contribución importante á sociedade, e creo que, ademais, que no caso de Lalín non houbo, que eu saiba, ningún concelleiro que se arrepintira de haber sido concelleiro. Así que, sin máis, vamos ao primeiro pleno das 9:30, que ten un único punto no orden do día, que é o sorteo para a designación dos membros das mesas electorales do Concello de Lalín para as eleccións xerais que se celebraron o 23 de xullo. Os novos, os que estades ao lado, que sodes vellos de edad non, sino de estar aquí, explicadelle como é o da votación, e xa se hai algunha dúbida, pois podemos. Entón, César, hai que facer unha votación ou votas ao final? Non hai que facer votación, non? Non ten votación. Entón, Ángeles, que a técnica que leva a estadística, é a que vai proceder a facer o sorteo, entón, cando queiras, procede. Que queres que che diga? Aquí podes excluir os que son concelleiros, ou? Sí, xa non me entran. Xa están excluídos. Estades excluídos os concelleiros para que non salgades, pero iso é obligatorio. Os concelleiros nas municipales. Nas outras había que pringar como a todos. Son cargos públicos, non? Xa, pero... E a parcialidade ya definida. Eso é certo. Mentre vai o sorteo automático, dicirvos que antiguamente o que facíamos é que cada mesa un concejal decía un número, e íbamos con un número, este presidente, outro número, este suplente do presidente, outro número, este, e así con todos os vocales e co presidente. Cada mesa levábanos unha hora. Unha hora non, pero media hora, e votábamos aquí toda a mañá. Imprimen todo. Entonces... Dos copias, uno para el juzgado y otro para que aselle.
Imprime Para cada grupo. 2 copias, máis unha para cada grupo dos que estamos aquí. Que saibades que moitos dos que van aí van renunciar, Non sei quen son, pero seguros que van renunciar. Van a intentar, Sí, está... Vale. Ben, pois entón damos por rematado este pleno, levantamos a sesión e ás 10:30 empezamos o seguinte. Moitas gracias, bo día. Viz, por favor.